miñas mans de artesán, as miñas mans foron a fonte de todas as miñas aventuras, realizadoras de ideas, creadoras de artesanías. Con elas modelei o barro, fixen tallas en madeira, con elas preguei o aceiro, traballei o coiro e a pedra. Con elas labrei a terra, reguei a grava seca, esparciron as sementes e levantei a colleita. Con elas fixen un xardín enriba da miña vivenda e o sementei con 1000 flores fundidas coas estrellas. As miñas mans fixeron barcos que nunca navegan, bonecos tamén fixeron que nin falan nin pelexan. Pulsaron unha guitarra e sobre un piano intentaron ao camiñar polas súas teclas. Algún acorde lograron. Xamais as miñas mans fixeron algunha obra maestra, non foi culpa delas. Culpemos a miña incompetencia. Nicolás Ferreira.